Seguimos, hoxe, e xa van máis de 4 anos inmersos no que se dan chamar crise, crise económica. Non son, por tanto, entes difusos, sino que teñen nomes e apelidos. Son os que nos rouban o noso pan para seguir a manter os seus yates e as tantas voltamos cando defendemos os nosos dereitos como clase e como pobo. Somos conscientes de rebelarnos tal e como xa fixemos na folga xeral do 29 de marzo contra esta nova orden internacional. Como aquel que ven a roubarnos o noso dereito a unha vida e un traballo dignos, para encher coa súa cobiza o seu inmenso saco de fartura e opresión. Non estamos, polo tanto, a falar dunha falla de recursos, senón que, pola contra, estamos nunha permanente loita de a cantos e a quen se lle teñen que destinar ditos recursos. Estamos nunha loita na que se vai decidir a quen e cantos recursos se van destinar as clases populares e con cantos van quedar os de sempre. Non podemos, non nos podemos permitir a clase traballadora galega nin consentir que sigan a roubarnos. Non, non son nin Feijó, nin Rajoy, nin Sarkozy, nin a Merkel. Non son eles os que deciden. Eles, entre outros, son os que obedecen as ordes, son os contracentes títeres dos chamados mercados. Eses mercados que exixen a facilitación